Sanidade fai un chamamento a vacinarse contra a gripe ante o repunte de casos en toda Galicia. Hoxe o conselleiro estivo na área sanitaria de Pontevedra e o Salnés, onde tamén se detectou un incremento leve dos contaxios. Que tal, saúdos? Este venres e sábado realizarase unha convocatoria extraordinaria de vacinación contra a gripe dirixida a nenos de 6 meses a 11 anos. Vémolo de contado, xusto despois dos titulares. O Concello de Outes recupera a concesión do edificio náutico do Freixo. A conselleira do Mar visitou a instalación na que se acometerán diversas melloras. Adxudicada a obra de renaturalización do río dos Gafos o seu paso por Campolongo, en Pontevedra. Realizouse finalmente por un importe de case 4,2 millóns de euros, que supón un aforro de case 400.000 euros respecto ao tipo de licitación. Barbanza Arousa celebrou en Rianxo a súa terceira gala de turismo. 69 empresas recibiron o distintivo SICTED, que as acredita pola súa excelencia na calidade dos servizos que presta. O Nadal arranca este venres en Ribadumia. Será co acendido do alumeado, un acto que lle dará paso a unha ampla programación artellada grazas á colaboración de diferentes colectivos do municipio. Entre as principais propostas salienta o Carnival Fest. En Vilagarcía, entre tanto, anunciaron hoxe que a aldea de Nadal vai se situar este ano na Rúa Clara Campoamor. E hoxe, 3 de decembro, Día Mundial das Persoas con Discapacidade, unha xornada que viviron o grande no Centro de Educación Especial de Vilagarcía. Alí a rapazada organizou unha rolda de prensa na que convidaron os medios para falarnos de como é o seu día a día. Bueno, pois logo escoitamos esa rapazada do Centro de Educación Especial de Vilagarcía. Agora imos comezando as novas do día. Hai máis gripe, pero menos ingresos. É o balance que fan dende a área sanitaria de Pontevedra e o Salnés sobre a situación actual de repunte de infeccións respiratorias. Aínda que sí que se detectou un pequeno incremento de pacientes tanto en urxencias como nas consultas, a área continúa no nivel 1 do plan inverno activado polo Sergas. Dende a Consellería de Sanidade fan un chamamento a vacinarse. De feito, este venres e sábado vaise realizar unha convocatoria extraordinaria dirixida a nenos de 6 meses a 11 anos. A área sanitaria de Pontevedra e o Salnés resiste polo de momento o incremento de infeccións respiratorias que se está a dar en toda Galicia. De feito, mantense no nivel 1 do plan inverno posto en marcha dende mediados de novembro polo Sergas. É dicir, temos un pequeno incremento de xente que ven as urxencias hospitalarias, tamén as urxencias de primaria e tamén as consultas que tamén nos están notando, pero aínda así tampouco temos unha porcentaxe disparada de ingresos por mor do tema da gripe. É dicir, temos unha situación moi parecida a calquera ano en decembro. Que hai máis gripe, pero non teñen efectos que necesiten dese ingreso. En Galicia, dende que comezou a campaña de gripe, notificáronse máis de 1.050 ingresos hospitalarios. Hoxe, dende o Centro de Saúde da Parda, en Pontevedra, o conselleiro de Sanidade destacaba a importancia da atención primaria. A atención primaria é importante durante todo o ano, ¿no? Pero adquiere especial relevancia en este período de inverno, ¿no? Polo mayor incidencia que existe de infecciones respiratorias, las cuales, bueno, pues sobrecargan o que son estos servicios, ¿no? Dende a Consellería fan tamén un chamamento á cidadanía para que se vacine. A día de hoxe hai 720.000 galegos que xa foron inoculados. A vacinación é fundamental para manter o sistema sanitario relaxado, ¿no? Porque prevé fundamentalmente que os casos de infeccións respiratorias pues, sean máis leves, ¿no? Con lo cual, atención tamén sobre o sistema sanitario menor. Actualmente a cobertura varía moito nas diferentes franxas de idade. Supérase o 80% nos maiores de 80 anos e o 67% nos que teñen máis de 65. Tamén se vacinou a preto do 60% do persoal sanitario e a case o 47% de nenos e nenas ata os 11 anos. Para mellorar a cobertura dos cativos, os días 5 e 6 realizarase unha convocatoria extraordinaria dirixida a nenos de entre 6 meses e 11 anos. Coa intención tamén de mellorar o que é a vacinación dos nenos e nenas, pues este próximo tamén, vernes e sábado, vai a hacer unha vacinación tamén en los
recintos hospitalarios, en hospitales comarcais o venres por la tarde, entre as 4 e as 8, e en os grandes hospitales o venres, tamén ao mesmo horario, e tamén o sábado, en horario de mañán, de 10 a 2, e tamén de noite, de tarde, perdón, de 4 a 8. O conselleiro fixo estas declaracións na súa visita ao Centro de Saúde da Parda, no que se actuou recentemente para rematar coas filtracións da cuberta. A obra supuxo un investimento de 95.000 euros. Máis cousas, a conselleira do Mar visitou esta mañá o edificio de usos náuticos do Porto do Freixo, en Outes. O Concello acaba de recuperar a concesión desta instalación e traballa xa na procura de financiamento para a súa posta a punto. Tras un longo proceso de tramitación, o Concello de Outes recuperou a concesión do edificio de usos náuticos do Porto do Freixo. O inmoble no que Portos de Galicia investiu máis de medio millón de euros volve estar outra vez a disposición da Administración Municipal para acoller actividades náutico-deportivas. Esta instalación náutico-deportiva que volve ao Concello, se había perdido esa concesión, a tramitación, o traballo do novo goberno local, iniciou esa recuperación desa concesión deste edificio no que Portos de Galicia invertiu cando se realizou máis de medio millón de euros e que agora ponse a disposición para que se realicen actividades vinculadas, actividades deportivas vinculadas co mar, para quen queira facer remo, piragüismo, de todas as actividades deportivas que se realicen a través das actividades que faga o Concello. Poñer en valor que instalacións como estas, temos ao largo de Galicia 37 instalacións repartidas en 28 concellos e en elas participan deportes náuticos 7.000 persoas federadas, co cal é unha aposta por este tipo de actividades vinculadas coa economía azul. E tamén é unha inversión, porque ao final, ao ser administracións locais, os concesionarios e ao ser actividades sin ánimo de lucros, teñen exencións de tasas e tamén é unha aposta e unha inversión importante por parte da Consellería. Unha vez recuperada a concesión, o Concello buscará financiamento para acometer as numerosas melloras que precisa o centro. Dentro da nosa aposta polo deporte, que o vimos marcando desde o primeiro momento, era recuperar esta instalación, e para poder recuperala tiñamos que pasar por recuperar a concesión da misma, que xa a día de hoxe podemos decir que o Concello de Outes xa é quen de poder utilizar esta instalación e buscar financiamento para poder acometer os arranxos precisos para que, nun tempo máis breve posible podamos dispoñer desta instalación. Como xa digo, foi unha cuestión que ten a súa burocracia, ten a súa tramitación, foi un proceso que levou o seu tempo, pero a boa disposición que houve por parte da Xunta de Galicia foi fundamental. O traballo desenvolto tamén polo Concello de Outes gastando recursos persoais para poder chegar a esta situación que era o que desesábamos, tamén foi importante. A colaboración entre ambas as súas administracións evidencia a aposta conxunta polo deporte e a economía azul, vinculada a un dos principais sectores produtivos de Galicia, como é o mar. A Policía Local de Boiro realizou máis de 70 identificacións e tramitou 8 sancións durante a campaña de control de mascotas realizada nas últimas semanas no municipio. Con esta campaña, o Concello buscaba promover o uso obrigatorio de microchip, fomentar a recollida de excrementos en espazos públicos e asegurar que as mascotas vayan con correa. As sancións cometidas foron principalmente por este último suposto de non levar os cans debidamente atados en zonas comuns. Adxudicada a obra de renaturalización do río dos Gafos ao seu paso por Campolongo, en Pontevedra. O Concello celebrou hoxe a mesa de contratación que, entre as 6 ofertas presentadas, escolleu a proposta da Unión Temporal de Empresas formada por COPSA e EC Casas. A adxudicación realizouse finalmente por un importe de case 4,2 millóns de euros, que supón un aforro de case 400.000 respecto ao tipo de licitación. O prazo de execución é de 12 meses e a intención é iniciar os traballos ao longo do primeiro cuadrimestre de 2026. A Xunta de Goberno local tratará mañá o tema para iniciar o proceso de formalización e sinatura do contrato. Aínda que o Concello agarda contar con fondos europeos para levar adiante este proxecto, o alcalde xa adiantou que, de non habelos, a actuación realizaríase con fondos municipais. Claro que me gusta que sea unha empresa de Pontevedra, por moitas razóns. Primeiro porque, obviamente,
xeneramos emprego coa actividade municipal, indiscutiblemente, porque ademais son dúas empresas que están traballando na cidade e que teñen uns resultados excepcionales, que tamén hai a quen queixarse, non? Para que fagan as cousas ben, porque a experiencia que temos tamén con outras empresas é que a relación que temos é con abogados, con gabinetes de abogados que intentan sempre, defender os intereses da empresa. E o Partido Socialista exixe á Deputación de Pontevedra que complete todo o trazado da vía verde das Rías Baixas. Os socialistas advirten de que os plans do goberno provincial pasan por afrontar únicamente o treito entre Pontevedra e Arcade, deixando de lado os comprendidos entre Portas e Pontevedra e Arcade e Chapela. Actuacións que permitirían completar un percorrido de case 60 km entre o Salnés e Vigo. O PSOE pontevedrés levará esta cuestión ao vindeiro pleno municipal. Que a Deputación de Pontevedra reactive os 3 treitos pendentes para completar a vía verde das Rías Baixas. E a intención do Partido Socialista pontevedrés coa moción que levará ao vindeiro pleno municipal. 3 treitos que, insisto, sumados aos 2 que xa temos executados, sumarían 60 km de senda peonil e ciclista entre estas dúas cidades da provincia de Pontevedra con epicentro na capital provincial. Esta é unha bella demanda de moitos colectivos cidadáns, de moitos colectivos ciclistas como pedaladas e tamén unha bella demanda do Partido Socialista. Os socialistas celebran que a Administración provincial estea a traballar no treito Pontevedra-Arcade, que suporía habilitar 14 km de senda ciclista e peonil, pero advirten de que están a deixar de lado os que unen Portas e Pontevedra de 15 km e Arcade e Chapela de 16. 3 vías verdes inconexas, 3 vías verdes pequenas que non teñen sentido ningún e que lle restan todo o potencial e todo o sentido que tería esa execución da vía verde das Rías Baixas de 60 km, a máis importante de Galicia, a máis importante do noroeste de España e, desde logo, unha das máis importantes do conxunto do Estado, que non só sería unha senda que lle daría servicio aos veciños e veciñas de toda a provincia de Pontevedra, sino que sería tamén un importante atractivo turístico que nos permitiría atraer visitantes, atraer turismo de calidade. Puentes recordou que o treito entre Portas e Pontevedra é o máis avanzado. No anterior mandato, cos socialistas no goberno do Concello, realizouse unha proposta de trazado e conseguiuse a disposición dos concellos implicados e o apoio da Fundación dos Ferrocarrís. Tamén destacou que os terreos estarían dispoñibles para esta actuación. E ademais é a máis executable, a máis rapidamente executable, posto que non é necesario dispoñer de cesión de terreos, xa que o trazado discurre fundamentalmente polo Camiño de Santiago, por pistas forestais, en definitiva por camiños preexistentes que garantizan que xa temos os terreos a disposición. O único que é preciso facer é redactar o proxecto de execución, contratalo e iniciar as obras canto antes. En canto ao treito entre Arcade e Chapela Puentes, sinalou que se trata do máis atrasado, xa que a día de hoxe non conta cunha proposta definida. E o Concello de Ribeira segue avanzando na tramitación do futuro polígono coa formalización da compra das 2 parcelas restantes emprazadas no termo municipal da Pobra. O seguinte paso agora é seguir buscando financiamento doutras administracións para darlle o pulo definitivo ao proxecto. A ampliación de chan industrial do municipio é unha das prioridades do novo goberno de Ribeira, que cumpriu co seu compromiso de finalizar o proceso de compra de terreos coa adquisición das 2 parcelas pendentes que pertencían xa ao termo municipal da Pobra. Este mes de novembro pechamos un novo capítulo no que é o avance do polígono industrial, unha infraestrutura, un proxecto estratégico que é de vital importancia para nós, no que levamos insistindo, non só na anterior legislatura, sino durante todo este tempo no que estivemos no outro lado do goberno, e que puxemos especial interese en que se fixese un seguimento explícito e continuo do que eran todos esos pasos a seguir que levaban tanto tempo paralizados. Unhas parcelas que, como a maioría coñecedes, levan prácticamente, non sei se 2 anos, pero levan moito máis de un ano pendentes de poder proceder á súa compra. Podemos dicir que nestos primeiros 50 días de goberno foron compradas esas parcelas nese mes de novembro, tal e como nos comprometéramos cos empresarios, e, polo tanto, creo que é un avance no que esta tramitación. Unha vez comprados e rexistrados todos os terreos, o Concello traballará na busca activa de vías de financiamento que permitan desenvolver o proxecto do novo polígono, dando así resposta á crecente demanda do tecido empresarial do municipio. Vamos agora a tratar de buscar e a poñer todo o empeño no que é
esa, valga a redundancia, búsqueda de camiños para a futura financiación do polígono. Dende logo, pois ese xa é o seguinte punto no que vamos a traballar. Agardamos que da man de outras administracións. E o BNG de Ribeira pon en marcha unha rolda de reunións nas parroquias coa fin de intensificar o diálogo directo coa veciñanza e explicar o traballo desenvolvido durante os 2 anos e medio que estivo no goberno. As reunións servirán tamén para dar a coñecer os proxectos e investimentos que quedaron pendentes. Os nacionalistas aproveitarán tamén estas xuntanzas para recoller as demandas que lles fagan chegar os veciños das parroquias. Coa xuntanza de onte á noite na Casa do Mar de Corrubedo, o Bloque Nacionalista Galego de Ribeira abre unha serie de reunións polas parroquias que ten como principal finalidade intensificar o diálogo directo coa veciñanza. En do BNG de Ribeira comezamos unha serie de xuntanzas nas parroquias e lugares do Concello para coñecer de primeira man polos veciños das demandas e necesidades que teñen nas súas parroquias e lugares e para tamén explicar toda a labor que se fixo dende o goberno municipal. Con estas reunións, os nacionalistas buscan tamén explicar o traballo desenvolvido durante os 2 anos e medio que estiveron no goberno, o tempo que servirán para dar a coñecer os proxectos e investimentos que quedaron pendentes. Nestes 2 anos e medio nos que o BNG estivo á fronte do Concello de Ribeira, logramos investir unha cantidade récord de recursos públicos nas nosas parroquias. En 2 anos e medio conseguimos investir 5,5 millóns de euros nas parroquias para cuestións tan básicas como pavimentacións, auga potable ou saneamentos. Son servizos públicos cos que debería contar calquera veciño ou veciña porque ten dereito a ter na súa vida pois uns mellores servizos públicos. Pero ademais, antes de marchar do goberno, deixamos proxectados e orzamentados proxectos por valor de 1.400.000 euros. Dende o BNG animan a toda a veciñanza a participar activamente nestes encontros, que se celebrarán en todas as parroquias do municipio, co obxectivo de seguir construindo un concello próximo e centrado nas persoas. O Museo do Mar de Noia reabrirá este venres nun acto o que convidan a toda a veciñanza. Ampliamos despois da publicidade. Aquí estamos, nas novas, en Canal Rías Baixas. Barbanza Arousa celebrou onte pola noite en Rianxo a terceira edición da súa Gala de Turismo, un acto que se celebrou no auditorio que serviu ademais para proceder á entrega dos distintivos do Sistema Integral de Calidade Turística en Destinos, SICTED, a aquelas empresas e servizos turísticos da zona que recibiron por primeira vez ou renovaron este selo de calidade que outorga a Secretaría de Estado de Turismo. O Auditorio de Rianxo acollía na noite de onte a terceira edición da Gala de Turismo da Mancomunidade Barbanza Arousa. O acto ao que asistiron numerosas autoridades, entre as que se atopaban o delegado do Goberno en Galicia, Pedro Blanco, o director da Axencia de Turismo de Galicia, Xosé Manuel Merelles, ou o vicepresidente da Deputación da Coruña, Xosé Regueira, serviu de recoñecemento e posta en valor do sector turístico na comarca, destacando a importante labor que fai a Mancomunidade para converter a zona nun destino turístico de calidade, moderno e sostible. Os concellos que conformados este territorio, esta Mancomunidade tedes clara a aposta por atraer visitantes con sentido, con respecto polo contorno e cunha visión claramente sostible do turismo. Este é o modelo polo que apostamos tamén dentro do Goberno de España. De que tendes que estar orgullosos de iniciar a senda da calidade, de buscar a excelencia no destino. Eu comparto que tendes que estar orgullosos, pero que temos que estar orgullosos de todas e de todas vos somos nós. Un destino con profesionais de calidade que buscan a excelencia sempre vai a ser un destino forte e vai a ser un destino que non caia en dinámicas que foron negativas para outros destinos. Teño que agradecerlle a todas e a todos os empresarios e autónomos que están participando hoxe nesta gala o seu interese por apostar por un destino de calidade. Teño que decir que agora mesmo pois é un orgullo ver como un destino de costa e tamén con recursos de interior pois é un exemplo para toda Galicia en canto ao número e a variedade de
de áreas que forman parte de SICTE. Aproveitouse o acto a que asistiron tamén os alcaldes e concelleiros dos 4 concellos que integran Barbanza Arousa, así como tamén o subdelegado do Goberno na Coruña, Julio Abalde, e o presidente do Clúster de Turismo de Galicia, Cesario Pardal, para facer entrega a 69 empresas e servizos turísticos da zona, 22 delas por primeira vez, dos distintivos do Sistema Integral de Calidade Turística en Destino, SICTEC, selo de calidade que outorga a Secretaría de Estado de Turismo. E o Executivo de Noia anuncia a reapertura do Museo do Mar. Será este vindeiro venres ás 7 da tarde nun acto aberto a toda a veciñanza. Dende o Concello indican que era unha das súas prioridades, destacando tamén a colaboración da Asociación Mar de Noia. Este venres ás 7 da tarde terá lugar a reapertura das instalacións do Museo do Mar. Segundo informaron dende o Concello, esta era unha das súas prioridades nada máis acceder á alcaldía. Un dos principais obxectivos que tiña o actual goberno de Noia era a apertura do Museo do Mar. Estos 3 meses estuvemos traballando a fondo para ofrecer un novo modelo de museo. Vese materializado na presentación que vai a ter lugar este día 5 de decembro ás 7 da tarde. Atopámonos un Museo do Mar no mes de agosto totalmente inutilizado, pechado a cal e canto, cunha situación, digamos, dos aparatos tecnolóxicos sen funcionamento ningún. Pouco a pouco vaise ir implementando estes aparatos tecnolóxicos que costaron máis de 100.000 euros hai escasamente 4 anos, e vanse ir poñendo en uso ao longo do vindeira anualidade. Dende o Concello agradeceron tamén o papel da Asociación Mar de Noia, que coa súa colaboración permitiu poder reabrir este espazo. É un modelo de xestión onde a Asociación Mar de Noia xoga un papel fundamental como promotora deste Museo do Mar e tamén como unha parte importantísima dentro do seu modelo de xestión. Xa de cara á vindeira semana, o museo abrirá as súas portas os días 11, 12 e 13, dirixido a escolares, continuando xa no Nadal cunha programación especial. Vamos a abrilo 11, 12 e 13, a próxima semana, a semana seguinte a esta, que 11, 12 e 13, vai estar aberta para os colexios. Navidad temos unha programación específica e logo queda aberto para sempre. A partir de xaneiro, o centro abrirá 2 días á semana. A intención do Concello pasa por poder recuperar tamén as visitas guiadas de grupos ao espazo, para o que abrirán unha canle de comunicación e poder solicitalas a través da web municipal. O Nadal comezará en Pontevedra sí ou sí este vendres. Aínda que chova, a cidade prenderá o lumeado e a decoración que xa está repartida por todas as rúas para ambientalas de cara ás festas de Nadal. Polo momento, avanzan os traballos para ter todo listo para esa xornada. O seu alcalde visitou o poboado de Nadal da Praza da Ferrería. Pontevedra está preparada para facer que o Nadal chegue á cidade. Este venres ás 7 da tarde na Praza de España está previsto o acto de prendido do alumeado. Dende o Concello confirman que, aínda que chova, levarase adiante. En caso de que chova, pois se encenderá igual, non? Porque non podemos deixar de encender o alumeado. E eu espero que nos deixe aí un oco para que con paraguas ou sin el poidamos facelo encendido oficial. Pero estamos preparados tamén en caso de que chova, pois probablemente non sexa tan espectacular, pero sí vai haber inauguración igual, aínda que chova. Home, se ven un temporalazo non, pero se ven así a chover como está hoxe, pois podemos inaugurar igual. Para ter todo listo, os responsables das montaxes traballan arreo en diferentes puntos da cidade. É o caso do poboado de Nadal, que se instala xa na Praza da Ferrería. Melloramos a escenificación desta Praza da Ferrería no Nadal e eu creo que vai quedar precioso, non? E que, bueno, con todos os anos incorporamos algunha novidade. Aquí vai haber algunha novidade tamén, que terá que ver, obviamente, co cine, co audiovisual. Outros dos epicentros serán a Praza de España e a Alameda. Acollerán a pista de xeo sintética, o tren, un tobogán e a tirolesa, así como tamén a carpa de actividades da estación de xogos. Este esforzo vale a pena e que hai que promover a alegría nun momentos, ademais, que tamén é importante o consumo no comercio local e tamén a asistencia ás atraccións ten que ver tamén con esa tique do comercio local e, por lo tanto, queda todo na casa e que sean todos moi felices en Pontevedra. E disfrute
un Nadal que vai a durar un mes enteiro. O alcalde visitou tamén a rúa Joaquín Costa. Aquí o alumeado deseñouse en colaboración cos comerciantes que achegaron as súas ideas para facer o espazo máis atractivo. Se vai a iluminar os árboles, se van a poñer novas, en fin, bolas de luz e tal, que van a ter unha novidade, que cada bola de frente aos comercios van a ter o nome do comercio que se ilumina, non? E, bueno, pero eu quero agradecer moitísimo esa colaboración, porque é moito máis fácil facer as cousas así. Este ano Pontevedra destina case 181.000 euros ao contrato do alumeado de Nadal. A esta contía hai que sumar a decoración e outras instalacións que se fan pola cidade. Así, segundo os cálculos do Concello, o gasto total das festas ascende aos 350.000 euros. O Nadal arranca este venres tamén en Ribadumia, será co acendido do alumeado de Nadal, un acto que lle dará paso a unha ampla programación artellada grazas á colaboración de diferentes colectivos do municipio. Entre as principais propostas salienta o Carnival Fest, varias propostas musicais ou a visita de Papá Noel ou os Reis Magos. Ademais, no Concello hai en marcha 2 campañas solidarias de recollida de alimentos e de xoguetes. O espírito do Nadal xa chegou a Ribadumia. O Concello arrancará a programación destas festas este venres co acendido do alumeado na Praza do Concello. A partir de aí desenvolverase unha completa programación ata 11 de xaneiro. Entre todos facemos unha programación moi atractiva para o Concello que permite precisamente compartir momentos entre veciños, amigos, familiares e tamén entre, nenos e nenas que é unha alegría. Unha programación que é realidade grazas á implicación de varios colectivos do municipio. Un deles, a comparsa Os Disfrutóns, está detrás do Carnival Fest, proposta que vai ter lugar xa este domingo. Temos un DJ, Ben Javi Solla, teremos hinchables tamén que nos donaron para facer unha festa un pouco máis infantil. E haberá un mercadillo de Nadal onde venderemos algunhas cousas para recaudar un poquinho para comparsa. Outro dos momentos máis agardados será a visita de Papá Noel coa colaboración de Salnés Racing. Vamos a facer, vai a ser un desfile desde a Casa Lede de Leiro, pasando hasta todo por aquí por Barrantes, hasta os Castaños, en colaboración con Papá Noel, que vamos a facer os coches decorados, coches, motos, todo o que se queira animar. E despois regresaremos aquí á Praza do Concello, expoñeremos os coches. Outro dos momentos máis agardados pola rapazada é a cabalgata de Reis. Vamos a colaborar como todos os años con la cabalgata de Reyes. Están todos los niños invitados para ir con nosotros y los papás en hacer la carroza y hacer los disfraces. Ademais, este a ser un Nadal moi solidario en Ribadumia cunha recollida de alimentos para Cáritas, da man do CRA e o AMPA e outra de xoguetes a través do colectivo Ribadumia Agárdate. A recollida vai estar en 3 puntos, unha é a ferretería de aquí, Bricos Salnés, outro é o propio Concello e outro punto está o restaurante Os Castaños. Vale, a idea é repartirlo un pouquiño así en 3 puntos diferentes, onde poden deixar os xoguetes hasta o 19 de decembro. E a isto hai que sumar 4 concursos, o de postais, o de decoración de vivendas, o de decoración de escaparates e o de carrozas de reis. En Vilagarcía, entre tanto, anuncian unha aldea de Nadal con novidades. Trátase dunha proposta que se inclúe na programación destas festas. Este ano cambia de localización, situándose agora na Rúa Clara Campoamor. Esta mañá explicaron que non só se trata dun mercado de Nadal, senón dunha iniciativa chea de espectáculos e actividades para toda a familia. Unha proposta que tamén servirá para converter esa rúa e a contorna da peixería nun espazo único cunha decoración moi especial. Un dos epicentros do Nadal este ano en Vilagarcía será a renovada Rúa Clara Campoamor e a zona da Peixería. Esta é a localización escollida este ano para a aldea de Nadal, unha proposta que inclúe un mercado con 8 postos, pero tamén moitas iniciativas culturais e de lecer para toda a familia. Queremos remarcar que dende fai uns anos cos cambios que pegamos non é un mercado de Nadal, sino que unha aldea de Nadal, entre outras cousas, pois conta con todas estas actividades que levamos facendo estes últimos anos e que tanto no entorno da aldea como por toda Vilagarcía que se levan adiante xeran un ambiente
pois moi navideño e de moita felicidade. Detrás de moitas desas propostas desta aldea de Nadal estará Nelson Quinteiro, o artista levará os seus espectáculos a Clara Campoamor, a Peixería e outros puntos do centro da cidade, xogando cos decorados de Nadal e todo baixo un mesmo fío condutor. Damos un paso adiante e este ano un pouco pois escollemos esa temática decimonónica, dickensiana, o ese guiño a Vila García inglesa, non? E logo tamén un pouco o que conta o conto de Nadal en si mesmo, o espírito. Decidimos das visitas que se lle fan a Scrooge, non? Na noite de Nadal, escoller a fantasma do Nadal do presente porque conecta co aquí e co agora. Unha temática que tamén será visible a través da decoración de Clara Campoamor e a Peixería, tamén ambientada no conto de Nadal e na Vila García dos ingleses. Nosa idea é un pouco integrar na calle, na rúa, toda a decoración como se fora unha calle antigua do Londres victoriano. E nada, vamos facer moitos guiños para que os nenos podan ver como se vivía neses momentos, neses intres. A aldea de Nadal din serve tamén de complemento ao Festurrón e outras iniciativas para estas festas. Tamén temos o Festurrón, que é un tiro moi importante que funciona moi ben ao longo de un mes e medio prácticamente, con esa pista de xeo de Nadal, das máis grandes de Galicia. Temos tamén, a xente ven a ver a decoración simplemente das rúas, os xardíns efímeros, que tamén temos que felicitar este ano, a verdade, ao Departamento de Xardíns, que están especialmente espectaculares e con moi bo cuidado. A aldea de Nadal arrancará a súa programación o día 19 de decembro ata o 5 de xaneiro. Máis cousas do Nadal, a alcaldesa de Ribeira, María San Pedro, presidiu esta mañá o acto de entrega dos premios do concurso escolar de deseño de cartel e postal de Nadal organizados dende o Concello. Os gañadores resultaron Tomás Borges Vega, do Colexio Galaxia, na modalidade de cartel, e Olivia Martínez Pego, do Colexio de Palmeira, na de postal. A rexedora entregoulle a cada un deles un vale de compra de 150 euros para trocar por material escolar e libros no comercio local. Os seus debuxos serán ademais a imaxe coa que o Concello felicitará este ano o Nadal. No concurso participaron este ano máis de 500 escolares de educación infantil e primaria de todos os colexios do municipio, ademais dos usuarios da Asociación Ámbar. Este venres terá lugar o acendido do alumeado tamén en Boiro e vai ser Daniela, unha pequena boirense afectada por unha enfermidade rara, a encargada de premelo botón que inunde de luz esta vila nestas datas festivas. Cada ano o Concello de Boiro ven colaborando cunha causa solidaria no acendido das luces de Nadal. Sen anteriores ocasións correu a cargo de entidades benéficas ou fundacións, este ano a protagonista será a pequena Daniela. Afectada por unha enfermidade rara que nin ten nome, a nena precisa de numerosas e custosas terapias, posto que non pode andar nin falar. Daniela ten unha enfermedade rara que non ten nombre, que é unha mutación genética, e que cursa cunha hipotonía e cun retraso a nivel psicomotor, non pode nin falar nin andar. E nada, necesita axuda para todo. Vamos a Madrid un par de veces ou 3 ao ano a unha clínica, bueno, a unha fundación Nipace, na que ali ten piscina, ten un exoesqueleto que axuda para poder andar e fai fisio todos os días 3 horas diarias e despois a maiores tamén aquí en Galicia, tamén vai a outro centro en Coruña e outro centro en Ribeira, aparte das horas que nos dá o Sergas. Durante a xornada do acendido, os voluntarios do Grupo Turbina procederán á venda de chocolate con churros. A recadación irá destinada á familia de Daniela, co fin de poder sufragar parte dos gastos que orixinan as terapias e desplazamentos. A parte deso, como sempre, as nosas asociacións culturais de baile do noso Concello pois tamén van a poñer o seu graíño de area. O día 14, o día 21 e o día 28 de decembro hai os festivais de Nadal no pabellón da Cachada e tamén poñeremos á venta eses días chocolate con churros ou con rosca para que todos os asistentes a ese festival, que sabemos que vai moitísima xente porque bailan os seus pequenos e todos os abuelos e a familia vai a ver eses festivais, pois dende o Concello vamos a poñer chocolate ben con churros ou ben con rosca para que podan mercar tamén un precio simbólico e toda esa recollida de cartos que se faga vos vai íntegramente
para poder axudar, en este caso, a María e a Daniela. O Concello inicia así esta pequena colaboración, a que pretende dar continuidade ao longo de todo o ano, con actos que contribúan a mellorar a calidade de vida da pequena Daniela. 3 de decembro xe o Día Internacional da Discapacidade que comemoraron en Pontevedra coa xa tradicional paraugada. Na Praza da Peregrina reuníronse diferentes colectivos da cidade e da súa contorna para reclamar a voz que lles corresponde na sociedade. Este ano exerceu de anfitrioa a FAPO, a Asociación de Familiares de Enfermos de Alzheimer e outras demencias da provincia de Pontevedra. Pero tamén estiveron outros colectivos como Amizade, Xoan 23, Amencer Aspace, Down Pontevedra ou Xoga. Entre todos converteron a cita nunha auténtica festa, rodeando as mensaxes reivindicativas de música e coreografías. Xente para estudar, para traballar e para divertirse. Para ter unha vida propia e para desfrutar cos amigos. É un día para celebrar as nosas fortalezas e defender os nosos dereitos. Nosotros reclamamos una educación inclusiva, donde se respeten las diferencias. Demandamos un apoio integral e real ás familias e persoas cuidadoras. Cumpre a normativa de accesibilidade física e cognitiva en todos os espazos públicos e privados. Reivindicamos calquera tipo de discriminación e estamos a favor dunha sociedade diversa e plural. Pois como estamos contando, hoxe 3 de decembro, Día Mundial das Persoas con Discapacidade, unha xornada que viviron o grande no Centro de Educación Especial de Vilagarcía. Alí a rapazada organizou unha rolda de prensa na que convidaron os medios para falarnos de como é o seu día a día. Algúns dos mozos e mozas mesmo fixeron unha intervención ante os micrófonos para explicarnos algunhas cousas e de paso facernos a presentación dun dos grandes actos que están a preparar. A través dun vídeo anuncian a data e hora da súa gran gala na que convocan a outros colexios. Esa cita vai ter lugar o día 22 de abril no Auditorio de Vilagarcía. Vaiselles enviar o vídeo hoxe, xunto ca invitación, que algo xa saben, e a ver a recepción, bueno, esperemos que teña unha boa aceptación e que o 22 de abril vimos a celebrar o Día do Libro con un pouquiño de antelación, poidamos facer esa gala na que pois todos contemos. Pois, se lles parece, marchamos con ese vídeo que prepararon os mozos e mozas do Colexio de Educación Especial de Vilagarcía, unha grabación que eles mesmos protagonizan, coa que celebran este Día Mundial das Persoas con Discapacidade e que nos convidan ademais a esa gran gala que están a preparar pro vindeiro mes de abril. Sabedes que? O 3 de decembro celebra o Día Mundial da Discapacidade e dende aquí, no CEU Vilagarcía, temos que contarvos moitas cousas. Aquí as nosas aulas enchen o cole de cores e historias por descubrir. Aquí en nuestra aula de música atopamos nuestra voz compartida. No talleres sagrario, cada cor y cada trafo son una manera de expresarse. Na biblioteca todas as historias cobran vida e todas merecen ser escoitadas. No apartamento, entre farín e risas e un pouco de caos, sempre hai algo que probar.
No horto sementamos ilusións día a día. Aquí nas aulas de AL descubrimos que hai 1000 maneras de decir lo mismo e todas contan porque todas valen. En esta ala as emocións teñen luz e cor propia. E aquí, na aula de fisio, o importante, deixarse levar. E deixarse coidar. Cada salto e cada movimento é un xeito de avanzar e de formar o que somos. O 22 de abril estaremos aquí no auditorio de Vilagarcía. Celebrar o Día do Libro. Queremos contar coa vosa participación. Para lembrar que non só hoxe, senón cada día, en Vilagarcía, todos contamos.